As escavacións realizadas na parcela onde se vai ubicar o Museo do Mar de Noia sacaron a luz moitos máis vestixios arqueolóxicos dos que se pensaba. No proxecto inicial para a construción do novo inmoble, que xa conta co visto bo de patrimonio, prevíase a presenza no terreo de parte da muralla medieval. O equipo técnico ven agora de constatar a existencia dun ámbito moito máis amplo, que precisará dunha nova autorización por parte de Patrimonio para proceder á cimentación do inmoble. Logo dos traballos arqueolóxicos, da escavación realizada nesas instalacións, determinouse que existe un ámbito máis amplio do previsto inicialmente, afectado pola muralla e polo peirao de acceso á mesma. Deste xeito é necesario que se emita informe por parte da arqueóloga que fixo a escavación e o control arqueolóxico. Ese informe remitirase a Patrimonio e a partir de aí Patrimonio establecerá as pautas ou as cautelas para a levar a cabo, sobre todo de cara á cimentación do edificio. O propio proxecto construtivo do edificio do Museo do Mar está xa supervisado e ten o visto bo de Patrimonio. Queda pendiente de que concreten de que maneira se vai a establecer a protección deses elementos atopados da muralla. Estes achados suporán tamén cambios nos usos do Museo do Mar, que destinará a planta baixa a centro de interpretación destes restos para que poidan ser tamén apreciados polos visitantes. Temos previsto reorientar o uso de tal xeito que prácticamente a planta baixa do edificio sexa utilizada, dedicada na súa totalidade para exposición de elementos arqueolóxicos e poñer posta en valor como centro de interpretación da muralla e tamén dos elementos arqueolóxicos que ten Noia no seu conxunto histórico, no seu casco histórico, e as plantas primeira, segunda e baixo cuberta pois adicala a instalación de Museo do Mar, de tal xeito que se contemple como un valor engadido os achádegos atopados a toda agora e que de alguna maneira pois complementen esa oferta patrimonial ou esa oferta de atractivo turístico que ten a vila. Dende o Concello agardan que a resposta da Dirección Xeral de Patrimonio non se demore para retomar canto antes o proxecto de demolición do antigo museo e proceder á construción do novo centro.